de chicas e chicos, empezamos sendo moi pouquiños, 3 ou 4, temos tendo este tipo de charlas. E cada vez ímonos facendo máis grandes, ahora somos case 100 persoas no grupo de WhatsApp, non sabes a de notificacións que son isto. Discutimos pois, sobre estes temas e imos aprendendo uns dos outros. Ás veces non estamos de acordo, entonces pois surge un tema e entre nós imos correxindo e tal. Nós o que queremos invitarvos a facer é a que reflexionedes con nós e se hai algo co que non estades de acordo, co que estades de acordo, o que queráis, pois a mí me pasou unha cousa parecida. Non sei se por aí por onde vas. Pois iso a nosotros nos alegraría muitísimo, porque tamén para nós é importante escoitarvos a vos, non só falar nós. Como vos dixen ao principio, non somos un grupo de teatro. Cando fixemos este relato, que nos apetecía era falar da nosa realidade, das cosas que nos pasan. Teñen que ser as mesmas que vos pasan a vos, e se vos pasan cousas distintas, tamén nos gustaría saber. Entón, para non ponervos máis presión, non vou pedir a voluntarios para que saledes, pero se alguén quere comentar algo, pois que levante a man e nos diga, pois eu que sei, pois a mí me pasou algo parecido con miña parella, ou pois eso non pasa, ou estares exagerando. Hai alguén que quera facer así algún comentario ahora mesmo? Pois entón seguimos co relato, a ver se vos soan máis cousas. Bueno, seguindo co relato, eu tiña parte, non sei se recordades de cando a chica saía de festa, non? Pois retomando un pouco o que decía a nosa compañeira, as mulleres temos ese problema de non saber como vestir, porque claro, se lemos unha falda igual por aquí, quitando as modernas de agora, é como un pouco moxigata, non? Pero se lemos unha falda por aquí, pois un pouco de puta, non? Entón, temos que, é o que se di normalmente, non? Entón, é como que temos que controlar sempre, se levamos a falda, somos nós os que vamos provocando. Se un vello, por exemplo, nos para por la calle, retomando o que dicía Eva, nos falta un piropo, somos nós os que temos que decir, ai, pero é culpa nosa. E realmente, obviamente, non é a nosa culpa, non somos nós os que vamos provocando. As violacións existían antes das minifaldas, non? Entón, bueno. Claro, en ese aspecto tamén a mí axudoume personalmente, bueno, na escena anterior que eran as amigas las que decían, tía, pero sabe, non sei que. É importante ese apoio entre nós, non romper eso. Para mí as amizades son super importantes, que apoyarnos nelas, que nos digan o que lles parece, a sororidade. Conocedes esta palabra? Sí? Que non coñece, pode levantar a man? O non? Repite a palabra que non se Sororidade. Sororidade. Que bien, que bien. ¿Alguien la que explica? Se siente... Es una palabra chulísima, a mí me encanta. Vosotros que no la conocéis y vosotras apuntadla con esta frase, esto. Bueno, a sororidade é un concepto que se refire ao apoio das mulleres entre sí. Hai algo que existe na nosa sociedade que se chama misoxinia interiorizada, e é o que temos as mulleres de competir unhas entre outras por levarse o mellor mozo, o máis guapo. De feito, algo que é bastante, bueno, a veces habitual nestas rapazas que suben o mellor fotos nas redes sociais, pois eu que sei, que se lle ve un pouco de carne, e a veces son máis mulleres que les dedín a esa rapaza puta, guarda, zorra, que os propios homes. Entón, é unha maneira de desunir as mulleres entre sí para que non se len ben e non se unan e non loiten contra... Claro, de apoyarnos entre nós. Hai un artigo por internet, se tedes a oportunidade de buscadelo, porque mola moitísimo, e di que o espacio da sororidade por antonomasia é un baño da discoteca. Porque no baño da discoteca, cando ti entras boa tía, mira que pinta, a lo mejor entras chorando porque viches o teu ex, quedándose con outra, non sei que, entras toda chorando e de repente unha rapaza que non coñeces de nada, te dice, ¿qué te pasa? Tranquila, non te preocupes, son todos iguales, tranquila. Eso, sororidade, non che coñece de nada e xa está apoyándote. Tía,
porque prestar, escoitarnos, sentirse comprendida, sororidade, é a maior arma que temos. Eu, de verdad, sobre todo as chicas, os recomiendo que esta palabra a practiquedes todos os días, porque mola muchísimo, un arma muy grande contra este tipo de cosas, contra esas violencias pequeñas, que por pequeñas no entendemos como violencia, que vemos no relato.